Boas tardes a todas e a todos. Eu son Alejandro Prieto, o secretario do centro. Unha grande satisfacción darvos a benvida á segunda sesión desta terceira edición de Lugo Poética. Quero expresar, como sempre, o noso agradecemento á Xunta de Galicia polo seu apoio a esta iniciativa cultural e de difusión da lingua galega. Agradecer tamén a Xulio Siz, creador deste modelo, deste formato de difusión da nosa poesía. Teño aquí o segundo recopilatorio de Lugo Poética de todos os encontros deste ano do ano pasado, ¿no? Que vais a distribuir tanto por el Grupo Geria e por AUNED, ¿no? Feito patrocinado por a Xunta. Moitas grazas, Xulio, está a disposición dos asistentes. E agradecer a Xosé Carlos Ulloa polo seu labor, tamén artístico, de presentador destes encontros, que enriquece tanto estes encontros. Agradezo igualmente ás protagonistas de hoxe, as poetisas deste encontro, por compartir a súa obra e as súas experiencias connosco. A Alicia Fernández e a Elena Pérez. Eu son Elena e eu son Alicia. Grazas finalmente a todos os asistentes, a quien nos ve agora e a quien nos verá a través da nosa canle de YouTube. Moitas grazas e moi boa sesión. Pois boa tarde de poesía e dentro de media hora aproximadamente Olga Novo, que participou na primeiro etapa destes encontros, vai ler o manifesto do Día Mundial da Poesía desde o balcón do Teatro Principal de Santiago de Compostela. Para nós esta é unha festa afortunadamente repetida e que vive xa o seu terceiro ano. Pode decirse que o primeiro ano foi de exploración, de introito, de entrada especial no mundo da poesía. No segundo foi de reafirmación xa da man de Xosé Carlos Ulloa, e o terceiro xa é un pouco, digamos, de especialización, porque, a fin de contas, conseguir coronar etapas hasta o terceiro ano da celebración e levamos 2 libros publicados, pois parece un pouco a garantía de continuidade. Aínda que o libro non foi presentado oficialmente, vel aquí o número 2 de Lugo Poética, que recolle os encontros celebrados o ano 2025. Temos que facer unha presentación oficial, porque, a fin de contas, cada libro é unha festa, pero esta é unha festa poética que hasta parece que ten maior relevancia. En fin, recibimos 2 poetas de longa traxectoria, a pesar de estar casi na primeira mocidade, pero maduras en canto a froitos poéticos se refire. A min cabe mo orgullo de ter empezado esta iniciativa fai, pois eso, no ano 2024, e cabe mo orgullo de ter sabido seleccionar quen verdadeiramente iba a facer grande estes encontros, amigo, poeta e profesor José Carlos Ulloa. Mais satisfacción imposible que me caiba, máis que a de todos ustedes, a todos vós, urbi e torbe, de recibir os froitos poéticos que aquí se van colleitando ao longo do tempo. Parabéns a todas, a todos, e moitas gracias. Bueno, antes de comezar, permitídeme dedicar uns intres a expresar un agradecemento moi sentido a quen fan posible que este evento sexa unha realidade. En primeiro lugar, a Xulio Siz, como non, coordinador e verdadeira alma mater deste proxecto, por facer posible que Lugo Poética
siga sendo un espazo de encontro arredor da palabra, da sensibilidade e da creación. A súa visión e dedicación son fundamentais para dar vida a este programa, creando un espazo onde a poesía pode florecer e resoar na nosa comunidade. Grazas, amigo, pola túa incansable labor e por inspirarnos a todos a seguir celebrando a beleza das palabras. O noso agradecemento tamén ao colectivo Egeria polo seu compromiso constante coa cultura e coa poesía. Agradecemento tamén ao secretario xeral da Lingua Galega, don Valentín García Gómez, polo apoio e pola defensa dunha lingua que tamén casa para os nosos versos. Agradecemento a UNED de Lugo por acollernos sempre con tanta xenerosidade e por abrir este lugar á literatura, á reflexión e á beleza da palabra compartida. Grazas a todas e a todos eles, e, por suposto, a todos vós, os que estades aquí presentes, os que nos estades vendo en directo e os que nos veredes en diferido noutro momento. Grazas de corazón por facer posible que a poesía teña hoxe aquí o seu espazo na nosa cidade de Lugo. Boas tardes, amigas e amigos da poesía. Lugo, cidade de pedra antiga e de respiración lenta. Cidade que garda o eco dos séculos entre as súas murallas e deixa que a tarde caia suavemente sobre as súas prazas, como se o tempo aquí camiñase con máis delicadeza. Hai cidades que se visitan e hai cidades que se escoitan. Lugo pertence a estas últimas, porque en Lugo a pedra fala, a chuvia escribe e o silencio, ese silencio galego tan cheo de matices, semella estar sempre á espera de que alguén o transforme en verso. Esta tarde, en Lugo Poética, abrimos unha porta moi especial, a porta da sensibilidade. Esa forma profunda de mirar o mundo que só algunhas persoas posúen, esa maneira de sentir a vida cunha intensidade case luminosa. E para acompañarnos nesta viaxe, visítannos dúas voces novas, delicadas, tenras e profundamente auténticas. Dúas poetas que escriben desde a emoción verdadeira, desde a escoita atenta do mundo e desde ese territorio íntimo onde a palabra deixa de ser só palabra, para se converter en verso entrañable, en estrofa máxica e, ao fin e ao cabo, en poesía, a maxia das maxias. Acompáñannos Alicia Fernández Díaz e Elena Pérez López, dúas creadoras que pertencen a esa xeración que non lle ten medo a tenrura, que non agocha a fragilidade, que entende a poesía como un espazo de verdade, de beleza e tamén de resistencia sensible fronte ao estrondo do mundo. Esta tarde e noite non vimos o escoitar poemas, vimos conversar coa emoción de telo tempo por un sintres, permitir que a palabra nos toque coa mesma suavidade como que a chuvia toca as pedras de Lugo. Porque cando aparece a poesía todo se volve un pouco máis claro, un pouco máis humano, un pouco máis vivo. Grazas por acompañarnos. Benvidas. E benvidos todos a esta celebración da palabra, da sensibilidade e da beleza compartida. Isto é Lugo Poética. Bueno, pois xa sin máis dilación, vamos presentarlas. Vamos presentar en primeiro lugar a Alicia Fernández Díaz. Naceu en Lugo en 1988. É abogada e funcionaria. A poesía leva presente na súa vida dende os 6 anos, cando comezou a participar en diversos certames poéticos e narrativos, acadando ao longo de todos estes anos numerosos premios a nivel estatal, principalmente no xénero lírico. Namorada da natureza e do medio ambiente e cunha profunda conexión co espiritual, a súa obra tópase marcada de metáforas literarias, achegando á realidade natural unha visión mística sobre os sentimentos, a vida e o transcorrer dos anos. Por motivos académicos e laborais, pasou diversas etapas no estranxeiro.
Viviu en Italia, en Portugal, en Romanía, o que marcou a súa obra con novas experiencias vitais. O seu regreso, e xa sentada laboralmente, residiu case unha década da súa vida fora de Galicia, o cal quedou plasmado nos seus versos cunha temática recorrente na emigración e na cultura euskalduna. Amante da lingua galega e da galeguidade na diáspora, afondou nesta realidade cursando varias especializacións ata acadar o máster nela. Asidua de eventos de micro aberto e recitais de poesía, non imagina a súa vida sen tinta e papel. Ben, a biografía, Alicia, contanos a historia exterior dunha poeta e os teus versos, en cambio, van nos permitir achegarnos ao interior da túa mirada. Deixo, che douche a palabra por se queres engadir algo, matizar algún apartado da túa biografía, así que tú hai. Boas tardes a todos. Gracias pola presentación, Carlos. Bueno, como a tarde vai de poesía e de versos, gustaríame engadir un septeto que fala un pouquiño de min. Moi ben. Verde ollar como toxo enxebre do noroeste, busco sumar, desbotando todo o que reste. Conexión eterna ca efémera naturaleza, fonte de inspiración, na que só vexo beleza. Saudade presente ca pluma en cada poesía, quizáis máis da conta, a diáspora da miña vida. Sí, son eu transformada en versos, son Alicia. Pois moi benvida, Alicia. Gracias. Agora vamos a presentar a Elena Pérez López. Naceu na primavera, nun mes de maio atípicamente frío. Foi unha nena loura de pelo sempre despeiteado que ambientaba o seu medrar entre Sarria e Barbadelo. O contacto co rural e a natureza marcan moitos dos seus textos, que se ambientan precisamente nestes espazos verdes e na convivencia coa xente que coida deles. A súa familia é un alicerce fundamental que acolle nos seus versos con mimo. Estudou na vila de Sarria, acompañada sempre polo mesmo grupo de amigas que conserva con moita ledicia ata a actualidade, ata que decidiu marchar a Lugo e formarse para ser mestra. Rematou os seus estudos con éxito e aprobou a oposición de mestra pola mención de primaria no ano 2019. A vida é máis luminosa dende que comparte escolas e aulas coas crianzas. Dou fe. Considérase moi afortunada de poder dedicarse á profesión máis fermosa que existe. Despois de rodar durante xa 7 anos por varias escolas de diferentes lugares, agora mesmo ten a súa praza definitiva no CEIP Eduardo Cela Vila de Triacastela. E entre elección e elección cóanse algúns versos que lle gusta ir coleccionando. Sen pretensións, intenta admirar o extraordinario do cotiá, espremer as cousas máis sinxelas e sintetizar esencias en palabras. Unha mestra que, como a todas, é un pouco de todo. Dou fe tamén. Escribe desde sempre, dende moi nova, pero únicamente fixo algunhas colaboracións pequeniñas, como por exemplo no libro Aquela nena de Sarria, Xela Arias, onde participou no apartado de poetas novos. Conseguiu o primeiro accesi de poesía no certame literario Manuel Orestes de Paradela, na súa edición 30ª. Ven con ilusión a compartir con nós algúns textos e a representar aquelas persoas que, como a ela, escriben por gusto ou por necesidade, para animalos a seguir facendo, porque as letras son terapia e alento, e non é preciso ser un grande escritor e ter publicado moitos libros para topar nelas un espazo onde ollar a beleza do que nos rodea. Pois sí, Elena, estes datos apenas son a superficie. O verdadeiramente interesante é descubrir que emoción, que mirada ou que inquietude sostén a túa escrita. Así que matiza se queres algún destes datos e douche a palabra. Pois nada, moi boa tarde a todas e a todos. A verdade é que estou moi ilusionada e tamén un pouquiño nerviosa de estar aquí. Pero bueno, quería comezar pois contándovos que cando me propuxeron vir a este encontro tiven algunhas dúbidas, pero
dixen, pois vou vencer por unha vez o síndrome da impostora, animarme, e tamén me gustaría ser como un reflexo desa xente que, como a min, escribe, pois eso, sin pretensións, porque nos nace o necesitamos, e que poida ser, pois, algún tipo de inspiración para que se animen a compartilo coa súa xente querida, publicando en algún sitio ou compartindo de alguna forma. Así que eso, espero que a miña presenza aquí, a nosa, inspire a esas persoas para que sigan escribindo. Moi ben. Benvida, Elena. Bueno, vamos dividir o acto en 8 bloques, a ver se nos dá tempo a traballar os 8. O primeiro é infancia, o segundo vai ser raíces e lingua, o terceiro Galicia e o seu rural, o cuarto paisaxe e natureza, o quinto sentimentos, o sexto familia, o sétimo conciencia social e, por último, o octavo muller. Vale? Ben, empezamos co número 1, infancia. A infancia é ese territorio que nunca volvemos de todo, pero que permanece sempre dentro de nós como unha luz tranquila. É o tempo das primeiras descubertas, das emocións limpas e da mirada aberta ao mundo. Moitas veces a poesía regresa a ese lugar, porque ali comeza tamén a nosa maneira de sentir e de entender a vida. Neste primeiro bloque, achegámonos a ese espazo íntimo onde nacen as lembranzas máis fondas, as máis luminosas. Alicia vainos recitar neste primeiro bloque 2 poemas que ao primeiro leva por título Da miña aldea e o segundo é Chegou maio. Vale? Así que escoitamos atentamente. Bueno, podo recitar 2 poemas que falan dun sitio que marcou a miña infancia e que é unha pequena aldea que se chama Cedrón. A ver se vos gustan. Da miña aldea. Anaco de pesares e tristezas, cume de ilusións e ledicias, verdecente xardín da primavera, cova que agocha unha reliquia. Camiño de estrelas e luceiros, onde o peregrino é perpetuo, hortiña de mazairos e couceiros, paxaro que canta no salgueiro. Carballal onde o vello lobo vaga, buscando agarimo e sosego. Xélido vento ali o agarda, para logo deixalo descuberto. Xa cae a tardiña paseniño, xa chora a campá no cemiterio. A andoriña volta ao seu niño, cansa dun sol tan amarelo. Negro velo que envolve esa aldea, no fogar a cacharela está acendida. Ali, lonxe, un canciño ladra, o inmenso silencio da montaña. E segue sendo o meu tesouro, ese lugar onde sempre atopo acougo, ese lugar que me lembra quen son, sen precisar pasaporte, a ti volto Cedrón. E o segundo dos poemas titúlase E chegou maio. Estas floriñas de maio que sorrín a primavera, facendo guiños no prado, a ledicia das estrelas. Alí, ao redor do mediodía, cando a campá se esperta, semellan deusas de Marte, semellan brancas estrelas. Andoriña que camiñas no monte de flores novas, mentres o xílgaro canta na casa da miña boa. Hai casiña de Cedrón, ali quedache soiña, aínda en cada maio adornante as margaridas. E como se fose maxia, as rosas tornanse erguidas, as lilas co seu peculiar cheiro chaman as abelliñas. E eu volto no teu xardín, eu volto a ser meniña. Influxo rosaliano nesta última. Bueno, Elena agora vai nos deleitar con 2 poemas que levan por título Trono e Instantes. Vou comezar lendo Trono, que é como recolle un pouco un pequeno trauma infantil da infancia, de cando a miña tía aboa
pois nos facía recluirnos dentro da casa cando había tormenta. Di así: o estrondo xordo que fai os vidros tremer, a escuridade súbita que envolve os cuartos, todo ben pechado detrás da cociña de leña. A tía sempre vestía de negro. As luces dos relampos eran a única claridade. Elas e os ollos da mamá. Repetía incansable unha e outra vez as mesmas frases, sen sentido para min, pasando as doas entre os dedos. Vira morrer un home, coa forza da natureza. E naquela casa ninguén opoñía resistencia ao ritual. Tiña tanto medo que o suaba nas palabras. Poñía o de pano debaixo das culleres, engadíao na sopa que ceábamos despois. E todos o tragabamos, sen remorsos, deixándonos, queréndoo. É o segundo poema. E o segundo, titulas Instantes, é unha recompilación de sensacións que teño cando penso pois na miña infancia, sobre todo neses momentos de fin de semana ou de veráns en Barbadelo, non na aldea. E di así: son instantes, flores que enamoran á beira dos camiños, bolboretas que voan mentres as costas descansan na herba. Son instantes, sentirse tan lixeiro como a ver pasar as nubes, como xogar as agachadas cando o solpor xa asoma detrás da igrexa. Son instantes, música de bicicleta, estalotes que estoupan nas miñas mans pequenas, amores enganchados nos calcetíns. Son instantes, cantar de estorniños, aprender a falar mirando chover pola fiestra, cheiro a fume e mantas de lá. Son instantes, instantes que cambian, pero sempre serán. Como vedes, a infancia fástase no tempo, mais non desaparece nunca. Queda guardada nos xestos, na mirada, nun recuncho segredo do corazón. Quizáis por iso a poesía regresa tantas veces a ela, porque alí, no comezo de todo, a vida falaba coa súa voz máis verdadeira. Ben, xurdiume unha pregunta agora, vou vos preguntar, bueno, a infancia, penso eu que adoita ser un territorio moi presente na poesía. Que lembranzas ou emocións daqueles primeiros anos seguen aparecendo de algún xeito nos vosos versos? Empezade a que queirades. Sí. Bueno, eu recorro moitísimo a infancia porque creo que é unha etapa da vida na que che quedan como gravadas moitas imaxes. Entón, sigue cando escribo, como que as recupero moito porque me inspiran tamén para escribir basándome nelas, pero no presente, non no que sinto no agora. Moi ben. E ti, Alicia? Eu, para min, a infancia, a hora de escribir, recorro moitas veces as sensacións auditivas e visuais. Por exemplo, nos poemas que recitei, falo moito de Cedrón, da casa dos meus avós, recurro moito a sonidos como a campa da igrexa, a visualeza das flores en primavera, a voces que se me veñen á memoria, un pouco esas sensacións que me aporta a infancia. Moi ben. Pois vamos entón ao segundo bloque, raíces e lingua. Todos nacemos dentro dun lugar e tamén, diría eu, dentro dunha lingua. A lingua é a primeira casa que habitamos coas palabras. Nela aprendemos a nomear o mundo e a recoñecernos nel. Para quen escribimos poesía, a lingua convértese ademais nun espazo de identidade e de creación.
Neste bloque imos escoitar versos que nacen desa relación profunda coas raíces e coa palabra herdada. Alicia, vasnos recitar Anaco de Brisa Galega e Creador de Beleza. Vale? Pois cando queiras. Vou recitar estas dúas poesías. A primeira falo das miñas raíces en Galicia, e na segunda falo vos da importancia que ten para mí a lingua galega a hora da miña escrita na poesía. Anaco de Brisa Galega. Nacín en Galicia, síntome galega, anaco de brisa entra pola fiestra. Verdecentes cores ten o noso mar, movementos nobres como os de un cantar. O mellor de ti é a tua lingua, falar e sentir dos nosos poetas. Ollar os teus montes, perderse no tempo, castiñeiros, fontes, acibros e cervos. O ceo en Galicia repleto de estrelas, en Santiago acaba, cheo de promesas. Falar en galego é máis que falar, un cantar co ceo, co noso pensar. O mesmo que o carro canta ao baixar, pola costa abaixo, cargado co pan. O mellor de ti é a tua lingua, o saber dicir dos nosos poetas. Moi ben. E o segundo poema, que se titula Creador de Beleza. Vexo angustia, dor e desolación. Vexo a vida pasar nun estado de transición. Miro sen ver, opaco vidro, vendo como actor principal o paso do tempo. Observo o mundo, mapa estrelar, constelación perturbadora, e o meu espazo vital, ruído abrumador de pensamentos, silencio ensordecedor de sentimentos. Sinto por riba da miña pel, pluma de tinta, ti que sempre es fiel. Sinto como latidos triplicados, penso que sodes do máis atrevidos. Neste mundo de traxedia, fatalidades transformadas en comedia, nesta vida de desacougo, escribindo coa miña alma, xa nada máis alego. Que cando vexo a vergoñada esperanza, entendo, non é boa esa alianza. Que cando sinto desbordada ledicia, entendo, hai unha sospeitosa armonía. Pero, mundana reflexión teño, as enerxías retornan sempre cando a esperanza retorna. Con todo, eu así non me manteño. Non me manteño imperturbable, non me recoñezo cheo de impetuosa ira, non me aferro ao inevitable. Só necesito tinta e unha amiga de mentira. Así son eu, así es ti, escritor da vida, atormentado personaxe de propia fuxida, supervivente sentimental do peor delirio, absorto idealista, retrospectivo e lexendario. Así somos, observadores persistentes, oriundos do máis profundo, vagabundos do máis humano, sempre conversos nas nosas mentes. E a cuestión é que, aínda que só esgotador, os escritores vivimos na infelicidade do mundo. Nun mundo feliz non sería escritor. Os escritores inspirámonos na frouxa corda. Dime, isto na tua vida concorda? E agora é a quenda de Elena, que nos vai recitar Ti e Magnitudes. Sí. Así que... Fume un pouco aí nas raíces, pero vou falar un pouco das miñas raíces máis relacionadas coas persoas coas que medrei. Entón, o primeiro poema que me gustaría compartir con vos titúlase Ti. Escribinllo a meu irmán, que, aínda que somos o día e a noite, somos super distintos, como que el me transmitiu moito os valores máis fundamentais. Para min é unha raíz moi importante. É maior que a ti? 11 anos maior que a mí, así que Un pouquinho. leva un pouco de ventaxa. Di así. Ti es de cor negra, negro de noite e sono. Sabes a cervexa fría en verán, refrescante e con escuma. Ti levas cogomelos no ombreiro e anacos de buxo nos ollos. Gardas nos petos olladas e milleiros de bolboretas. És mariñeiro de vocación,
nacido e criado en terra firme, pescador de interior. Cando bailas ca mamá, sae o sol. Ti és de madeira e coiro. Ti, a lonxitude da miña latitude, o principio do que son. Xa pode estar orgulloso, teu irmán. Home, claro que sí. E a segunda, chamase Magnitudes, fala un pouco, bueno, escribina nunha visita que tiven ao neno dunha amiga miña de toda a vida. Bueno, fíxome pensar en como cambian as relacións, non? Reflexionei moito sobre como pode ser que agora teña un neno e o estea visitando no hospital e fósemos amigas con 3 aniños en infantil. Entón, pois, dedico yo ao neno da miña amiga. Di así: o teu pé mide exactamente o mesmo que o meu polgar e semella que pode sosterte nunha tea de araña. A man dereita, pechadiña, rodeando o meu índice, ten un tacto primitivo. E esa boca de melocotón en almibre. Gustaríame ser unha cámara de fotos e guardar estas primeiras instantáneas, porque vas medrar, e nós contigo. Calquera cousa é agora un fito incrible. Non podo deixar de mirarte. Ten todos os dediños? Preguntei no hospital. Como se iso fose importante, como se restase perfección a túa xa de por sí perfecta chegada. Como se non foses un reflexo do amor. Bueno, pois eu diríavos que as raíces sosteñen aquilo que somos, mesmo cando non sempre as vemos. A lingua acompáñanos ao longo da vida como un fío que nos une coa nosa historia e coa nosa comunidade. A poesía convértese entón nun lugar onde esa herdanza continúa viva e onde cada palabra renova a súa forza. Escribir en galego é tamén unha forma de identidade e de pertenza. Que lugar ocupa a lingua galega na vosa creación poética e na vosa, sobre todo, na vosa maneira de entender o mundo? Antes empezou Elena, agora empeza Alicia. Pois para min ocupa un lugar predominante, xa que na miña creación poética aludo moito á lingua galega desde diferentes perspectivas. Por un lado, desta perspectiva da morriña lingüística, porque estive en moitas tempadas fora e en lugares nos que non se falaba o galego, e por outro, na miña creación literaria tamén lle dou un espazo moi importante a ese lugar especial que ten a lingua galega, porque sigue me parecendo algo precioso que, por exemplo, teñamos a oportunidade, os que escribimos en galego, de denominar algo tan sinxelo como pode ser a chuvia en máis de 70 palabras diferentes. Entonces, para min ocupa un lugar moi importante desde as túas perspectivas e, bueno, reflíctese bastante ben na primeira poesía que lín, cando digo que falar en galego é máis que falar. Digo eu, supoño que falarás, o vivir en Romanía, en Italia, en Portugal, supoño que falarás, cantos idiomas falas? Bueno, un pouco de cada un. Un pouco de cada un. E ningún deles te animou a escribir poesía? O único que te animou foi o galego? Teño poesía escrita en... En romanés, o mellor? Non en romanés, non, pero en italiano e en portugués, sí. Curioso. Bueno, pois o mellor podenos ler algunha despois. Bueno, vamos ao terceiro bloque. Ai, perdón, Elena. Bueno, para min o galego é o centro da miña creación literaria, porque que eu penso, vivo, sinto en galego. Entón, non concibo escribir sin ser en galego. Creo que tamén temos que darlle un espazo á lingua, estamos vendo pois, en que situación está hoxe en día. Eu que son mestra, sempre teño a vista posta en fomentar o uso do galego porque pareceme unha riqueza tan inmensa, un legado cultural tan importante
é tan bonito. Temos palabras tan bonitas, como dicías ti, 70 palabras para falar da choiva, que eu creo que temos que defendelo e darlle o espazo que se merece. Entón, para min, pois, é o centro da miña creación. Véñenseme á cabeza agora as palabras de Castelao, non? Que decía, somos o que somos por mor da nosa lingua, non? Senón non seríamos nin Galicia. Bueno, terceiro bloque, Galicia e o seu rural. Galicia está profundamente ligada á súa paisaxe, pero non somente a paisaxe, non? Como a entendemos, senón, eu diría, a súa paisaxe humana e o seu mundo rural. As nosas aldeas, os camiños, as casas abertas, o campo, forman parte dunha memoria colectiva que segue moi presente na literatura. O rural é tamén un lugar de ritmos pausados, de traballo coa terra e de sabedoría transmitida de xeración en xeración. Neste bloque achegarémonos, a nós a esa Galicia íntima vosa e esencial. Así Alicia vai nos ler Noite enmeigada e Amencido solpor. A primeira poesía, Noite enmeigada, fala dunha festa típica aquí en Galicia, que a Noite meiga en Sarria. Vouvola recitar, a ver se vos gusta. Noite enmeigada. Ollando a Galicia na porta da Ialma, cando estaba lonxe, como te añoraba. Imaginote fermosa, sempre enamorada, saltando a fogueira na noite enmeigada. Cantaba o muiño moendo centeo, foliada no río, cantiga en galego. Terriña, miña terriña, onde medra o castiñeiro, onde as cereixas maduran, onde asubía o ameneiro. Por San Xoán e por Santiago vou saír cas estrelas para seguir o camiño de rosas e bolboretas. Moi ben. E o segundo dos poemas titúlase Amencido solpor e fala de Galicia e do seu rural desde un punto de vista de nostalgia. De morriña. De morriña. Amencido solpor. No orballo da fría mañá esperto, con brétema e nostalgia, a alma coma un nevoeiro, estado propio da miña galaxia. Na tardiña desta forte Sarabia, sei que nunca choveu que non escampara. Galicia en xebre, tan riquiña e feita, preciso da tua doce aperta. No lusco-fusco soñando co teu agarimo, un paseniño a loumiño, nesta morriña distinta, só ben reflexada no papel e tinta. Imagino sabugueiro abraiante, enchendo de ledicia o noroeste, adiante, curandeira e doce, branca flor, enchendo de maxia as horas do solpor. Nos meus pensamentos, devagar, agora, marcho, que teño que marchar. Agora Elena vai nos recitar Fogares e a Horta. Si, vou comezar por Fogares, que fala un pouco do drama do despoboamento do rural. Drama social e drama tamén, en moitas ocasións persoal, de ver pois a casa dos avós, a casa dos tíos, pois abandonada. E di así. Era pequena. Vía casas entre o verde, saindo fume das chemineas con aroma de bidueiro. Luces mornas, portas abertas. Vexo casas sobre o bulleiro, nas sombras, sen medo aos ladróns. Feitas de pedra entre as que se coa o vento. Especies de 8 patas invádenas agora. Camiñan sobre a vida dos avós. Énchense de historias mudas, nas cortes baleiras, silenciadas. E agora miro dende o camiño, intentando verte no peitoril desa ventá rota. A segunda poesía titúlase Horta, recolle un pouco esa atmósfera
dos vínculos no rural, pois o típico que se encontran dous veciños e un lle conta ao outro, pois botei as patacas e vanme moi ben, pois eu estou cos tomates e podeinos de tal maneira. Entón, fai como un paralelismo entre esa horta e como as emocións persoais. A ver se vos gusta. Di así. E se me buscas detrás daquel valado, soas a topar ortigas, edras que afogan os castiñeiros e algún cogomelo vermello. Detrás do valado non estou. Estou naquela horta de verán, agochándome entre os fréxeles, coas patacas e os allos que botaban cada ano ollando primeiro a lúa. Non hai minguante que chegue, nin crecente que non remate, dicías. Vivo ali dende hai algún tempo, no verán eterno da colleita, mentres fora chove. Bueno, pois o rural penso eu que segue a ser unha das fontes máis profundas da nosa cultura. Nos seus espazos gárdanse historias, gárdanse voces e formas de vida que continúan inspirando a poesía. Ao rematar este bloque, a min quédame a sensación de que a terra e a memoria e a palabra seguen dialogando entre sí. Vou vos facer outra preguntiña. O rural galego garda unha memoria e unha sensibilidade moi especiais. De que maneira ese mundo, as vosas aldeas, as paisaxes humanas das que falaba ao principio, as historias influen na vosa poesía? Elena. Pois a min inspírame moito os escenarios rurais, non só os ambientes, senón tamén como as tradicións, como os pequenos rituais que hai, a preparación para cocer ou a preparación para facer os traballos do campo, esas cousas que se fan sempre das mesmas maneiras, sin saber moi ben por qué, ou con moita razón, non, detrás, gústame mirar para elas para incluílas en algúns dos meus textos. Sí que é un ambiente que me inspira moito para escribir. Alicia, para ti? A min Galicia e o seu rural influenme na miña maneira de escribir dun xeito moi predominante, sobre todo desta perspectiva da morriña. Pareceme que a miña poesía inclúe moito tanto recordos, festas, como por exemplo o poema que lin de Noite en Meigada, as paisaxes rurales, toda esta temática de Galicia e o seu rural sí que se ve moi reflectida nos meus textos. Moi ben, pois vamos pasar ao cuarto bloque, estamos xa no Ecuador, paisaxe e natureza. A natureza sempre ocupou un lugar central tamén na poesía. A paisaxe, o vento, a auga ou a luz son máis que elementos do mundo físico. Na poesía convértense en símbolos, en emocións compartidas. En Galicia, a relación coa natureza é especialmente intensa. Neste bloque, imos escoitar versos que nacen da contemplación e da proximidade coa paisaxe. Alicia vai nos lo dicir así en Volvoreta e en Novos camiños en tons de verde. Títulos moi bonitos. Cando queiras. No caso de Volvoreta é un poema que teño escrito de fai moito tempo, escribino cando era bastante pequena. E di así: Volvoreta. De un anaco de lúa e unha raiola de sol, naciches ti, Volvoreta, chea de luz e de cor. Na corredoira do mundo, polo xardín da ilusión, segues o rumbo do vento, voltas como a un xirasol. Sabes conversar coa lila e saúdas a moreira, que le daollas a vida, Volvoreta viaxeira. Deixas pegada na historia, escribes para esquecer. A bubela sente envexa, pois ela non pode ler. A tua sorte, Volvoreta, fálame de liberdade, a mesma que tes nas alas cando xogas no aire. E cando sentes un pesar, contaslle baixiño o vento. O vento escribe, fai un cantar, que garda no pensamento. Volvoreta con alas de prata, agarimosa como ao sol de abril,
pequeno corazón de cor rosa, quen pudera voar xunto a ti? Canto tempo sen escoitar a Bubela, verdad? Sí. Bueno, novos camiños en tons de verde. Este poema adapteino, foi Premio Access Ítem Poetas de Maio no ano 2018 e adapteino agora ao galego. Novos camiños en tons de verde. O esencial aroma dun café acompañado de verdade, o calor da leña que che fai sentir a túa sociedade, estes paxaros no teu balcón agardando o espertar, revelándoche novas esperanzas ás que anhelar. Tantos misterios recónditos da branca cidade, agochados en notas de acordes nocturnos, que hoxe conseguen vibrar no espírito da relatividade, que hoxe nos lembran que soan mellor taciturnos. Aprendendo novas linguas, ningunha coma esta, que emocionada agardo esta esencia eterna, que si se trata de palabras poucas e sinceiras, escribo a laitasuna, hoxe e nas horas vindeiras. Verde como o reflexo dos meus ollos no pantano, verde como as letras desta praza de encontros, verdes montañas, tras Alba ou Arats, non importa o camiño, baleirando a mochila de mapas que non teñen sentido, seguindo as pisadas de frechas que susurran o teu destino. Cupelas desbordando 2018 sorrisos, arredor de coracións que acollen e conectan xenuínos, que como refuxio agora quedome cos verdadeiros, que se vos teño na miña vida sei que non preciso amuletos. Así como a nosa natureza ten 1000 batallas que loitar, un escudo no horizonte, corazón, alma, mente e vontade, dando a benvida aos camiños deste lugar e aos que virán, abrazando as maxas de todos os soños que resplandecerán. Moi ben. Elena, verde e anduriñas. Sí, verde, que agora escoitei o teu título e dixen, pois eu, a primeira poesía que vou ler titúlase Verde, fago un pouco unha licencia poética porque a miña cor preferida é o amarelo, pero a segunda é o verde. Entón este poema fala sobre onde vexo eu o verde. E di así. En Galicia é fácil. É moi fácil, en moitos lugares. Verde. A miña cor preferida? A miña cor preferida é o verde. Pero non calquera verde. A miña cor preferida é o verde claro das follas atravesadas pola luz en primavera. O verde do aire limpo, o verde dos carballos e dos castiñeiros, o verde dos nenos que xogan debaixo, o verde condensado nas emocións, o verde dos sons das paisaxes, o verde brillante dos teus ollos, o verde do profundo do mar, o verde hipnótico que se perde no vento, e o verde dos semáforos que indican que debemos avanzar, o verde das boas novas e das apertas, o verde que o enche todo, o verde que é vida e que será morte tamén, o verde mesturado de sol e ceo. Bonito. E agora anduriña, unha palabra preciosa tamén. Sí, anduriñas que o escribín nunha tarde de verán que compartín cunha moi amiga miña, a que lle teño de mote anduriña, sempre lle escribo polo seu cumple, sempre lle felicito. Parabéns, anduriña. Entón, pois, desa imaxe das anduriñas bañándose no río, pois saiu este poema. E di así. Choveron anduriñas do ceo. Eran como pingas dun nevoeiro cargado. Traían o cheiro do verán e un regusto a cloro. Choveron aquel día para nós. Baixaron depresa bañarse no leito do río e case sentimos as súas ás rozar a nosa pel. Case tocamos coas puntas dos dedos as plumas escuras e veloces. Case, case, pero non.
As anduriñas son de cristal e poden mancarnos. Dixeches que podían mancarnos e non as tocamos. Soamente as contemplamos, como a unha copa rota, collendo anacos con moito tento, sabendo da fragilidade das pezas. Choveron para nós anduriñas de cristal, de soño, de paisaxe, de alento e negrura. Choveron sen romper a calma daquel día. A natureza continúa o seu curso máis alá das palabras, pero a poesía intenta recoller algo desa beleza e dese misterio. Así o fixestes. A paisaxe convértese así nun espello onde tamén se reflicten as emocións humanas. Despois destes poemas que escoitamos, queda connosco esa sensación de calma que nace de mirar o mundo con esa atención con que o mirades vos. Decídeme, que papel xoga a paisaxe nos vosos poemas? É inspiración, é refuxio, é metáfora ou un pouco de todo? Alicia. Pois eu podo afirmar que é unha mistura de todo, porque para min é inspiración, gústame moito escribir no medio da natureza, é refuxio, porque é un momento no que me encontro a min mesma. A túa parcela da soidade. A miña parcela. E, por suposto, que é metáfora, porque considero que dentro de todos os recursos lingüísticos que hai, na miña poesía hai bastante metáfora. É verdade, eres moi metafórica, non? Se existe esa palabra. Moi ben. E ti, en ti, Elena? Eu tamén estou de acordo en que é un pouquiño de todo, pero creo que o máis inspirador para min son os pequenos detalles. Pois eso, fixarse nunha pequeniña cousa que me parece extraordinaria, non? Dar un xeito. E iso tamén, agora estando en contacto cos nenos, pois intento tamén inculcarlles que vale a pena parar e apampar un pouco, por decirlo de alguma maneira, para fixarnos neses pequenos detalles da natureza que nos rodea. E gústame moito pois incluir eses matices na miña poesía. É que tedes un don especial de ver as cousas dun xeito especial, para a redundancia, que non todo o mundo ve. É así. É a grandeza da poesía, non? Ou polo menos de non pararse neles. Ben, quinto bloque, sentimentos. A poesía é moitas veces unha forma de expresar aquilo que sentimos con máis intensidade. Os versos permiten nomear emocións que ás veces resultan difíciles de dicir de outra maneira. Amor, tristeza, esperanza ou desexo atopan na palabra poética un espazo onde se poden compartir. Neste bloque achegarémonos a ese territorio das vosas emocións. E Alicia vainolas descubrir con dous poemas que levan por título Pensamentos pola borda e Somos arxila e soños. Así que, o primeiro deles, Pensamentos pola borda, é un poema tamén que adaptei ao galego, estiven seleccionada con el no Mundial da Poesía o ano pasado. É un poema que reflicte un pouco cando estamos neste estado de transición entre os proxectos que temos e que queremos conseguir. Pensamentos pola borda. Navego por este mar de dúbidas, buscando as palabras axeitadas. Como chamar a ese sentimento de buscar un novo comezo? Que doado é falar, xulgar e opinar, pero déixame dicir, nada é casual. A vida pon a cada quen no seu lugar, e quizáis onde nunca pensei poda chegar. Corazón migrante, valente, sente que non hai dúbida. Cabeza segura, preparada para a realidade máis dura. Atopando respostas no horizonte axeitado, cos seus brillantes escintileos deste outono dourado.
outono de follas e mesmo de estrelas, non as do ceo, senón as da area, nesas camiñadas cando baixa a marea, nesas camiñadas cando pensas a tua quimera. Cambio o que teño e o que o meu latexo non deixa de berrar, polo que soño e anhelo profundamente acadar. Cambio unha vida no silencio do momento, por berrarlle a pleno pulmón o vento. Aínda que a miña voz permanezca sosegada, non o fará a miña pluma nin este papel. E hoxe, dígolle, o mundo, mesurada, que a liberdade de palabra está na pel. Moi bonito. E o segundo dos poemas, Somos arxila e soños, é un poema que trata un pouco dos nosos sentimentos e da nosa fragilidade como persoas. Somos milleiros de anacos de arxila, con soños agochados en cada recuncho. Somos milleiros de anacos de masilla, mentres vemos caer a bambalina. Somos moldeados dende os nosos primeiros anos, o igual que a artesán fai co seu xarrón. Somos alento daqueles desexos, cheos de soños, amor e ilusión. Pasamos pola vida cargados de experiencias, con algunhas ensinanzas aprendidas, leccións que agardas aplicar algún día, cando chega a xeada, con alegoría. Mentres tanto, no bastidor do noso escenario, ensaiando o mellor sorriso, para que cando comece a actuación, luces e amosar a mellor decoración. Radiantes e iluminados, fermosos, brillantes e exitosos, confiados. Tamén estivemos en anacos, decidindo reconstruílos en éxitos. Non hai nada máis sabio que ese anaco roto, que co paso dos anos será xa remoto. Fragilidade efémera que se dispersa, brisa feble convertida en treboada adversa. Elena agora vai nos ler A caída e versos nas costas. Vou comezar por A caída, que fala un pouco de cando nos damos conta de que medramos e de que os problemas xa non son pois non sair o fin de semana ou ter que estudar para tal exame, non que xa son cousas un pouquiño máis serias. E di así: como cando és pequena e caes. O chan semella un lugar moi ruín no que estar. O xeonllo sangra e as mans están magoadas. Non sabes moi ben onde che doe. O que sí que sabes é que doe moito. Como cando o teu xoguete preferido rompe. Doe como estar lonxe de ti nun día de choiva e que non penses en min. Doe moito e non sabes onde. Agardas por túa nai chorando, pero, de súpeto, xa és grande. E deste golpe, tes que levantarte ti soa. E o segundo titúlase Versos nas costas e fala un pouquiño do amor e de como atopar unha persoa que te inspira e que ves os versos aparecendo por aí. E di así. Quen non escribiu un poema de amor? Todo o mundo, todo o mundo. Isto é de primeiro de poeta. Versos nas costas. Traes versos nas costas, subindo ata a caluga. Entretéñense choutando nos lunares embarrados. Hai veces que se esconden debaixo dos teus brazos e outras que se me amosan claros como a vidro. Versos nas costas escritos a man, versos escritos case debuxados coa xema dos meus dedos. Copian o percorrido dos teus no meu peito e sae unha fermosa poesía que rima como a ti che gusta.
A verdade é que este é un terreo un pouco perigoso, verdade? Porque, bueno, hai moita xente que me di que escribe, pero que non se atreve a ensinar o que escribe, porque síntese como espida, non? Ata algunha persoa chegoume a dicir que se sinte como prostituída, non? É dicir, que ensinarte, non? Deste xeito tan brutal, pois é como un antes e un despois, non? E hai moita xente que garda os seus poemas nunha gaveta por este medo, non? De dicir, son os meus sentimentos máis puros e non sei se compartilos, non? Pero, bueno, enhoraboa, as dúas. Os sentimentos forman parte da experiencia máis profunda de cada persoa, pero a poesía ten esa forza, non? De recollelos e transformalos en palabras que poden ser recoñecidas tamén polos demais. Quizáis por iso os poemas teñen a capacidade de acompañarnos e de facernos sentirnos menos sós. Ben, entón, a poesía adoita ser un lugar onde as emocións se expresan con moita intensidade. Cando escribides, sentides que o poema é unha forma de comprender mellor o que estades sentindo? Elena, ti a primeira, entón. Sí. Escribir, para min, aclara moitísimas cousas. É dicir, sacalo da cabeza e poñelo nun papel é como que descargas un montón de cousas ali. E o que dicías ti de non compartilo, a min pareceme que cando compartes tamén lle das a oportunidade aos demais como de achegarse a ti. Entón, pois, eu animaría a todo o mundo que compartira o que escribe. Eu tamén. Ainda que hai veces que as cousas que che parecen como máis íntimas, somos persoas e todos, eu creo que compartimos todos as mesmas vivencias, de algún xeito, non? E verte tamén reflectido pois noutra persoa, creo que quita un pouquiño de peso. A veces pensamos que o que estou sentindo é que ninguén máis se sinta así, porque non é verdade. Entón, creo que a través concretamente da poesía, que é o xénero que ten así máis forza, creo que podemos como facer rede. Pero sempre digo que hai que escribir tamén cunha poesía preclara, non? Na que todo o mundo entendamos e na que todo o mundo nos sintamos reflectidos, non? Porque ás veces eu collo un libro de poesía e non entendo nada do que me din ou do que me están dicindo. Parece que están buscando as palabras máis raras e máis estranas para que estemos sempre co dicionario aí, non? Pero, bueno, se escribimos, claro, a xente pois enténdenos, vese reflectida en nós, entonces, bueno, pois sí, é como unha terapia, non? Para todos. Ben, pois, Alicia? Pois eu, con respecto a isto, a poesía é unha forma de reflectir as emocións e, por outro lado, eu tamén penso que pode ser unha forma de ver as emocións, que quizáis comezas a escribir e non sabes que tes certos sentimentos e ao terminar de escribir pois aparecen no texto. Entonces, para min, a poesía é como a forma máis xenuína de expresar emocións. E cando se reflicten no papel, daste conta de poñerlle quizáis nome a ese sentimento. Decíasme cando te coñecín que che costa, non? Que che custa moito abrirte eu teño moitas poesías pero por non as paixón. ensinas tamén, non? Sinteste tamén un pouco cohibida nese aspecto, non? Moi respetable. Bueno, vamos co seguinte bloque, a familia, non? Importante este bloque. A familia é un dos primeiros lugares onde aprendemos a vivir e a comprender o mundo. Nel nacen as primeiras relacións, as lembranzas máis antigas e moitas das historias que nos acompañarán sempre. A literatura e a poesía regresan con frecuencia a ese espazo íntimo onde se mesturan afectos, ausencias e memoria. Por iso Alicia vai nos ler Querido avó, a casa de onte. Creo que os títulos xo din todo. Sí, os títulos dino todos son dúas poesías familiares.
Querido avó, voltarei pola corredoira do río, paseniño, como cando partín. Traerei terriña nun suspiro, para decir que non te esquecín. O verdor das pradeiras sereas, na tardiña dourada do verán, margaridas contadas por centos, cando o grilo cantaba no chan. Castiñeiros ca flor amarela, onde o vento xogaba co tío, a nogueira onde aquela bubela fixera con afán o seu niño. Volvoretas azuis e brancas, cando o sol espertaba a mañá, e as doces moras da silveira parecían estrelas no mar. Cantos días sentín a tristura de estar lonxe da miña terriña, cantas noites soñei que voltaba, que chegaba á miña casiña. Entón, escoitei a túa voz agarimosa, que decía a modiño meu nome. Tendíchesme a túa man, temblorosa. Ai, avó, esperabas no monte. E o segundo poema chámase A casa de onte, é unha historia que me contaron de pequena. Onde acaba o ceo no que a lúa durme, onde se amaina o vento que cabalga nas nubes, camiños de meigas, camiños de trasnos, que baixan as eiras, que corren nos prados. Cando é medianoite, patexan despacio, a casa de onte chegaron do castro. E conta a boa que medo escoitala, non fan cousa boa, non hai que atopalos. Conta que unha incógnita noite, no medio dun xélido inverno, andantes andaban por baixo do quenzo, e caeulles auga, foi cousa do demo. Camiñan, camiñan, co sol e co vento, polo souto enriba, polo castro adentro. Elena vai nos deleitar con Tendal e o papá. Eu aquí teño que falar... Elena dedícalle poesías a todo o mundo. A todo o mundo. Eu aquí teño que falar da mamá e do papá, pero senón, claro. Claro, célanse, claro. Sí, entón vou empezar ca mamá con un poema que se titula Tendal. A roupa tendida nun día de sol. A roupa tendida, aloumiñada polos raios, abaneada levemente por un vento cálido, cómplice, que lle axuda a desprenderse da humidade. Roupa tendida ao sol que fala do liviado verán, do pesado dos outros meses, nos que a auga o invade todo. O vermello dunha xoaniña no branco impoluto das sabas, o cesto das pinzas descolorido e estalado, un calcetín sen parella, que semella triste, e o teu mandilón de cadros azuis, remendado e sen peto. A roupa tendida ao sol, ordenada en categorías, es ti, mamá. Que bonito. E agora, para que non se me cele, Papá. o papá, Bueno. que este xa non ten misterio. E así. O papá é de cor verde, esperanza e vexetación. O papá sabe a viño novo, vivo e non morto. O papá son cerdeiras, mazairas e parras. Todas as árbores do mundo viven no papá. As súas apertas fanme cóxegas coa barba e convídanme a agardar a primavera. O papá, o meu papá, garda plumas no caixón. Colecciónaas para que eu voe. O papá, o meu papá, é meu e de ninguén máis. Dame pena estropear estos momentos, pero bueno, co paso do tempo a familia convértese tamén nun lugar de recordo e de gratitude.
As persoas que nos acompañaron deixan en nós unha pegada fonda. E a poesía permite regresar a esas historias e mantelas vivas a través da palabra. Porque os que se foron, verdad, sempre que os recordemos a alguén non se marcharon nunca. E a poesía ten ese poder tamén. Non? Ben, preguntareivos, a memoria familiar está chea de historias pequenas e de xestos, pois, diarios, cotiá. Non? Algúns deses recordos ou desas voces acabou converténdose en poema, no voso caso, Alicia? Bueno, no meu caso, xusto as dúas O poesías avó, que non? recitei son os meus avós transformados en verso, o meu avó e a miña avoa contándome historias familiares. Para min a familia é unha fonte de inspiración, teño a sorte de ter unha familia maravillosa e sí que me inspiro moitas veces neles. Moi ben. E para ti, Elena, xa vexo que sí, pero Sí, bueno, para se min. queres matizar... Sí, a miña familia para min pois tamén son raíces, como alicerces, inspírome, bueno, gústame escribir para eles tamén, estes textos compartinos con eles, é como moi bonito pois que os lean, non sei, tamén dicirlles que os quero tanto, pois desta maneira. Na túa familia tiveches escritores ou non? Eres a primeira. Que eu saiba, sí. E cando lle recitas os poemas, que che din? Gústalles? Pois mira, a miña nai, porque tiña outro de miña nai que se chamaba A Mamá e tal, tamén era así, pois moi sensorial, e a mamá é de cor branca, unha cousa así similar a esta estrutura. Entón, un día que eu escribín, mandeillo por WhatsApp. E o seguinte día que fun comer á casa, dixenlle, mamá, que tal? Leches o poema e tal? Sí, sí. Quedouse así na mesa como dicindo, pero que faz, que están teu pai e teu irmão aquí e tal. Pero mamá, non lle dixeches nin ao papá que te escribe. No, eu non lle ensinei a ninguén e tal. Pero non pasa nada, podes ir ler. Que xa lles farei a eles outro, que non se celan, tranquila. Entón, pois, ver realmente que, non, que lles chega e que lles gusta. E a Rubén tamén lles escribes... A Rubén tamén lle escribo, claro, como non lle vou escribir. Bueno. E Alicia, ti que tes aquí a familia casi, tamén lles recitas poemas ou Sí. gárdalos pa ti ou... Non, a miña familia sí que llos Falas recito. partícipes, falas Sí, de feito partícipes. estou moi contenta que hoxe me viran a ver. Sí. Estamos todos, verdad que sí? Sí. Bueno, moi ben. Pois vamos co sétimo bloque. Conciencia social, non podía faltar na poesía, verdade? Porque a poesía non vive separada da realidade. Moitas veces convértese nunha forma de mirar o mundo con atención crítica e de expresar preocupacións colectivas. A palabra poética pode denunciar, reflexionar ou simplemente dar voz a aquilo que ás veces queda en silencio. Neste bloque imos escoitar poemas que nacen desa conciencia social. Alicia vai nos ler O Tridade e a luz da miña xanela. O Tridade é un poema que, bueno, ven dun concepto que implica relacionarse cos demais, pero sen estigmas e sen exclusión, que ás veces é moi complicado acadalo. O Tridade. Somos as portas que abren e pechan, somos eses soños que veñen e van, somos a maleta na que guardamos todo o que botaríamos ao mar. Somos pensamentos que cambian ao longo do noso camiñar, ao longo da nosa historia, dilemas, pensamentos que hai que dosificar. Somos a armadura que levamos por protección, nunca sendo a realidade interior. Somos aquelo que escollemos proxectar, nunca sinalando os desexos a realizar. Pero, e ti, que ves en mí? Que o que ves en ti? Identidade, nunca son solo para ti. Outros virán e dirán, outros aportarán e incluso contradirán o que eu dixen. Somos patrimonio vivo que necesita tempo. Somos todos os desexos que se leva o vento.
Somos o paso dos anos, vendo como se disipa entre as nosas mans. Historia aberta e non pechada, presente ou tridade, que o punto de aparte sexa seguido, tratando de comprender máis. Que os silencios se transformen en ruídos e que non sexa por simple casualidade. Moi ben. E o segundo dos poemas, A luz da miña xanela, é un poema que, escribín durante o Covid, que foi unha etapa que creo que nos marcou a todos moito. E que escribimos todos. Moito. E nesa etapa foi moi importante as palabras faladas e escritas, porque era o que tiñamos, xa que non estábamos cerca das persoas que queríamos. A luz da miña xanela. Aínda a lúa non fuxira cando o día espertou, chamando a miña fiestra, pisando no meu balcón. Rúas baleiras, sen vida, que paisaxe aterrador. Os meniños xa non xogan, xa non saen cos seus avós. A saudade de agardarte tra la fiestra, estas vaguas de choiva miudiña, este abril que se esquece sen ansia, ese soño que lonxe se adiviña. Acotío imagino teu sorriso, a tua ollada chea de ledicia, que fermoso sentir o agarimo, detrás da ventá, como a unha caricia. Debuxo mil cores sobre o vento, cabalgo en cada nube, arrepiada, cal xinete desbocado a destempo, cal xílgaro saindo da gaiola desterrada. Vexo chegar maio polo monte abaixo, cheiño de flores con reflexos dourados. Mentres as abellas fan o seu traballo, xuntos voltaremos a arar o noso agro. A miña morriña detrás da ventá, darche mil bicos, collerte da man, saír á rúa, cabrétema da mañá, unha aperta forte no medio do mar. Agora ven, manteño, como a un candil, esperanza, como a chama desta candea, voltar ver na miña ventá un ceo coranil e xuntos albiscalo desta cheminea da aldea. Agardaremos un novo espertar, ca luz da miña ventá xa vexo como ese carballo pouco a pouco se vai mollando co novo orballo. Por enxeves pedras voltaremos a camiñar, no lusco fusco, pola muralla, agardaremos o luar. E Elena, cando escribiu este, seguro que estaba un pouco enfadada. Non? Monstros e de prezos e custos. Sí, estes dous poemas están relacionados ca explotación da nosa natureza. Monstros, concretamente, fala un pouco de como estamos deixando ir a riqueza natural dos nosos montes. Di así. Un ruído fondo. Monstros escuros e terribles. Grandes brazos grises que xiran e arrancan, tronzan e pican. Todo se absorbe nos seus dentes e nada se filtra ao seu paso. Desfai a paisaxe que un día foi nosa. Pero unha mañá para. Detense o bramido e a besta queda sen forza. Non pode vencelo. O tronco forte, baixo pero robusto, frea a barbarie. Con follas redondeadas e landras que petan no metal, o caer vitoriosas. E o segundo, de prezos e custos, di así. Viñeron fechar o horizonte, con cadeados en chave. Quixeron fabricar as cereixas e as mazás. Cubriron cun veo gris o ceo. Cobraron pola luz do sol. Agora ten prezo ata o vento. Contemplar a lúa custa máis cada día. E nós, mirando de lonxe, decidimos acubillarnos nas raíces, rexas, fortes, enterradas, como sempre, no chan, facéndose raíñas, donas das profundidades, gardando sementes que axiña han a gromar.
Bueno, pois a poesía pode non cambiar o mundo de maneira inmediata, pero sí ten a capacidade de abrir preguntas e polo menos de provocar reflexión. Cada verso pode ser unha pequena chamada á conciencia. E ás veces ese xesto é suficiente para que a palabra adquira unha dimensión profundamente humana. Considerades que a poesía pode ter tamén unha dimensión social ou transformadora, ou é transformadora tamén? Elena? Eu sí, considero que sí. Ademais, penso que se as cuestións pois máis formais, etcétera, se transmiten dende unha perspectiva máis que apela máis ás emocións, o sentimental, creo que chegan máis á xente. E a poesía, pois, non é máis que emoción. Entón, creo que sí, que debémola usar como unha arma para transformar o que non nos gusta deste mundo. Alicia? Eu tamén penso que a poesía é un recurso que pode transformar moito a realidade e que pode transformala incluso tamén desde un punto de vista positivo. Aínda que a realidade non sexa tan positiva, pois a poesía pode facernos ver un mundo un pouco máis bonito. Mais humano. Mais humano. Considero tamén que a poesía é moi importante no noso mundo. A min hai unha frase que me encanta dun dos meus libros favoritos que di que as palabras teñen consecuencias e os silencios tamén. É verdade, cada palabra podemos chegar a transformar a realidade social. Bueno, e imos xa co último dos bloques, con muller, a criatura das criaturas, non? As máis especiais. Nas últimas décadas, a voz das mulleres adquiriu unha presenza cada vez máis forte na poesía. A través dos seus versos aparecen experiencias, miradas e historias que durante moito tempo quedaron menos visibles. A poesía convértese así nun espazo de expresión, de afirmación e de liberdade. Alicia así nos lo vai contar con dous poemas. O primeiro deles leva por título A máis bela luz e o segundo Pombiña branca na trincheira. O primeiro dos poemas, A máis bela luz, vai dedicado á miña nai, xa que, bueno, as nais son unha persoa fundamental na nosa vida, e di o seguinte. A máis bela luz, chegaches como a un canto a primavera, brillando o máis belo luceiro, rebosando de luces, mostrando o teu escintileo, e deste entón converticheste en imperecedoira. Corazón valente e alma nobre, principios tan sólidos como os daquel carballo libre, ese que observabas destas túas xanelas, con vistas a papoulas, roseiras e olorosas lilas. Creatividade desbordante e arte que segues manexando para exteriorizarte, polos enigmas e as artes paixón, transmitíndome con amor a mellor dicción. Cada día ilusionada e tenaz, con propósitos para soñar, sendo sempre a máis locuaz, estando sempre para apoiar, ofrecéndonos a túa sabedoría cando faltan os reflexos, con bonitas palabras, mesmo ante asuntos complexos. Proseguiches día a día coa túa constancia e dedicación, e aínda que algúns apostilaron que xa non era idade, intrépida e entusiasmada, decidiches cambiar de profesión, logrando o obxectivo con gran avivo e meticulosidade. E a pesar de que no meu interior sempre fuches heroína, administrándome con douzura a mellor dopamina, estas últimas semanas, tamén desde os balcóns, tantas mans esperanzadas agradecen as túas atencións. Con todo, eu sempre estarei carente, pois nunca poderei agradecer o suficiente todo o empeño dedicado no meu crecer, converténdote no meu idolatrado exemplo de muller. Con tantos ensinos teño que admitir e dicir que grandes valores continúas poñendo no meu vivir. Aínda que por etapas nos separen algunhas estradas afastadas, sempre conectadas e xuntas permanecen as nosas almas. Observando do mesmo xeito que ti fas co outono, sen dúbida, persisten como verso recitado ao unísono. Tampouco hai nada que compare a calor do fogar, onde pola vida pronto imos poder brindar e ata literaturizar.
Perseverante loitador ante todo, como non vou sentir que teño un tesouro? Banais e insubstanciais frases non describen para min todo amor e orgullo que, mami, eu sento por ti. E a segunda poesía titúlase Pombiña branca na trincheira. É unha poesía que escribín recentemente, bueno, debido a todos os conflictos que desgraciadamente temos de actualidade. Fuxe pombiña branca, lisca polo areal, enturbiado está o ceo, e ti naciches para a paz. Escoitas verbas novas, non deberás de escoitar, os drons e os mísiles parpadexan sen parar. Naciches ceibe, pombiña, e quixéronte amarrar, tes que romper as cadeas, tes que aprender a voar. A tua cara é fermosa, enxebre o teu ollar, non te quedes na gaiola, nadie te pode tapar. Érguete boa, pombiña, as armas han de calare, tanto dor que debas na alma, máis forte é a liberdade. Eu deixoche as miñas mans, eu deixoche as miñas verbas, para que a bandeira da paz cale o son de tanta guerra. Oxalá. E Elena agora vai nos recitar o cuarto e Somos. Sí, o primeiro poema, cuarto, pois fala un pouco desas situacións complicadas que viven desgraciadamente moitas mulleres. E di así. Espertei nun cuarto baleiro. Só unha mesa cun floreiro de cristal. Estaba dentro. As paredes transparentes afogaban. Os talos das flores pinchábanme os ombreiros. O que semellaba fermoso facía dano. Espertei nun cuarto sen ventás nin portas. Só un teito moi alto, imposible de alcanzar. E cando quería berrar, unha man enorme poñíaseme na boca. Un día vin unha luz noutro tarro. E outra, e outra, e outra. Saltamos xuntas e as flores secas quedaron estradas no chan. Fixemos unha fileira e saímos, agarradas da man, con forza. Pechamos o cuarto por fora cun milleiro de cadeados. Guardamos as chaves como testemunho para as que virán. Pois por todas elas. O segundo titúlase Somos, fai unha viaxe polas letras da palabra muller, pois non reflectindo un pouco o que creo que somos. Somos o M das mamás, dos momentos, das mestras, dos mecos. Somos o U da unión, do universo enteiro, do único, do urxente. Somos o L da loita, dos luns pola mañá, da luz, da lúa. Somos tamén o L das lendas, do leite, do leito, do lento. Somos o E das emocións, do eterno, das eleccións, dos elementos. Somos o R da razón, das raíces, das relacións, dos remorsos. Somos moito máis que letras soltas. Como vedes, a voz das mulleres continúa ampliando o horizonte da literatura. Cada poema engade unha nova perspectiva e contribúe a construir unha visión máis completa da experiencia humana. Con este bloque pechamos o noso percorrido, lembrando que a poesía é un lugar de encontro entre voces diversas. Como vivides vos esa presenza e que significa escribir poesía sendo muller hoxe? Elena? Eu creo que, como en calquera ámbito da vida, ser muller pon un chisquiño máis de dificultade en calquera cousa que fagamos. E creo que é hora de ir reclamando tamén
eses espazos que nos foron negados e alzar a voz, non? E ocupar eses espazos. É moi importante que se nos vexa, que se nos escoite e que teñamos presenza. Celebro que cada vez máis mulleres estean sendo recoñecidas. Esperemos que seguir por ese camiño. Oxalá. Alicia? Pois sí, escribir poesía sendo muller é unha realidade que debemos de valorar, porque noutros territorios non teñen esta sorte. Esa posibilidade. Pese a que estamos no século XXI, pero sigue sendo así. Considero que hoxe en día está moito máis visibilizado o papel da muller poeta, porque fai anos incluso tiñan que escribir con pseudónimos. Verdade. De todos modos, a hora de escribir poesía, considero que o importante é o corazón que o escribe e as mans que o relatan. Entón, o importante son eses corazóns e esas mans con independencia do xénero. Todos somos iguais e así debe ser tamén na poesía. Moi ben. Pois... Antes de pechar o acto, vou vos facer unha pregunta final. Que vos gustaría que quedase no corazón de quen nos está escoitando esta tarde despois de marchar deste encontro de Lugo Poética? Alicia. Pois a min gustaríame que as persoas que estiveron tanto aquí presentes como dende as súas casas que levasen o resoar da poesía con eles, que levasen as emocións que tanto Elena e máis eu puxemos esta tarde aquí. Gustaríame tamén que se puidesen ver reflexados nalgún verso ou nalgúnha estrofa das que nos relatamos, que puidesen sentir o que aquí estábamos expresando. Gustaríame que a poesía realmente fose vitamina para as almas, eu sí que creo que a é, e que sigan as súas realidades diarias cun pouco de poesía e de vitamina para a alma. Moi ben. Elena? Pois, Bueno, aplaudimos. gracias. Eu un pouquiño como a tía Alicia. Creo que con que algo do que lemos vos tocase un pouquiño aí as emocións, pois xa me vale. A fibra. É iso, que sirva pois de inspiración, que non fai falta ser ninguén para escribir e para compartir o que faz. Moi ben. Bueno, pois vamos pechar o acto xa e chegamos agora ao final deste encontro poético que en realidade non é un final, senón máis ben unha pausa no camiño da palabra. Ao longo desta tarde fomos atravesando territorios moi distintos e ao mesmo tempo profundamente próximos. A infancia, as raíces e a lingua, a paisaxe e o rural, os sentimentos, a familia, a conciencia social, a voz das mulleres. Lugares todos eles nos que a poesía se detén para mirar con máis calma aquilo que ás veces a vida cotiá nos fai pasar por alto. Nesta viaxe acompañáronos dúas voces novas e moi luminosas, Alicia Fernández Díaz e Elena Pérez López, que nos ofreceron a súa palabra con xenerosidade, con sensibilidade e con unha delicadeza que nos lembra que a poesía segue sendo un espazo necesario para comprender mellor o mundo e tamén para comprendernos a nós mesmos. Prezadas Alicia, Elena e Alicia, grazas pola vosa palabra poética, pola vosa dozura, pola forma tan fonda e tan chea de luz coa que compartistes hoxe este anaco de tempo. Os vosos versos están a reverter de sensualidade, hai verdade e neles hai esa maneira tan fermosa de mirar o mundo con eses ollos atentos e con ese corazón aberto. A poesía que trouxestes, que traedes, é desas que permanecen, desas que pousan lentamente ou que se pousan lentamente na memoria e acompáñannos moito tempo despois de ser escoitadas.
Foi un privilexio poder escoitarvos, conversar convosco e deixar que a vosa voz atravesase este espazo con tanta elegancia, tanta tenrura e tanta beleza. Que a vosa palabra siga medrando, que siga abrindo camiños e que continúe prendéndolle a luz a quen se achegue os vosos poemas. Recibide de corazón o noso agradecemento máis sincero e o noso agarimo máis fondamente poético. Moitas grazas por estar hoxe connosco. Boa noite e ata a próxima cita de Lugo Poética. Gracias. Bueno, un biquiño.